O incremento no número de casos activos nos últimos días e o feito de non poder conter os contaxios foi unha das razóns que levou o Comité Clínico a establecer un nivel máximo de restriccións no Concello da Pobra, unha medida que entrará en vigor na madrugada do vindeiro venres. Hoxe o número de casos activos é de 45 a 14 días, dos cales 30 apareceron na última semana. A incidencia está por debaixo de 500 a 14 días e por debaixo de 257, moi próximos, non, de chegar a esos 500 e esos 250 que determinan o nivel de restricción máxima. Na outra ocasión, cando nos subiran tamén fora así, ao final acabamos pasando de 500. Nesta vez non sabemos si será así. En menos dun mes, o municipio volve a situarse no nivel máximo de restriccións, unha medida que dende o Concello tratan de acatar con resignación, á espera de que o máis axiña posible se conteña a cadea de contaxios. Que sigue habendo positivos, a noticia que vai a seguir habendo novos cribados máis específicos e sobre sectores que ata agora non se fixeran, non estou autorizado a decirlo todavía, pero seguramente podan aparecer máis casos positivos e superar esa incidencia. Veremos o que pasa nos próximos días. O endurecemento das medidas afectará de novo a hostelería local, a verdadeira prexudicada por esta situación. Está ben reducir os aforos, as cabidas, pero nos, dende aquí nos facemos un pouco portavoces do sector e non estamos de acordo con que o peche sexa total, nin interior nin exterior, que se manteña o 30% interior e o 50% exterior como mínimo para que podan sobrevivir e ter os ingresos necesarios para dar vida ao Concello, porque ao final é toda unha cadea, como sabemos, e o sector económico se está vendo moi afectado. Eso non quere decir relaxar medidas ni moitísimo menos, todo o contrario, seguilas aplicando ao máximo e da maneira máis controlada posible, pero sobre todo se dá un agravio comparativo, non? E o sector está precisamente tan indignado porque noutras comunidades autónomas non existe xa o peche obrigado para a hostelería e, polo tanto, por que en Galicia sí?